Os manifestantes permaneceron atrincherados dentro das entidades bancarias, permitindo a entrada de clientes. Na rúa, a presenza dos antidisturbios, que non tiveron que actuar. Por momentos temeuse un desaloxo forzoso que non se produciu, o tratarse dunhas instalacións privadas e o non haber denuncia por parte dos banqueiros. Pasada a media mañá, comenzaron a desplazarse cara á porta de entrada para facerse ver e escoitar ante os viandantes. Contra as dúas, houbo tempo para a esperanza. Chegaba a noticia de que só quedaban dúas entidades por apalabrar a adhesión ao convenio, Banco Popular e Santander. Xa ás dúas, pechou o público Caixa Galicia. Os gardas de seguridade privada botaron a chave cos empregados de Montoto dentro, negándose a marchar.